Bos días a todos e a todas. Eu chamome Fausta e hoxe estamos un día máis aquí, en Radio Isabel. Hoxe temos connosco a un convidado moi importante, Ramón de Valenzuela. Bos días, Ramón. Bos días, señorita. E dígame, como é que vostede non estudou no Colmeiro? Pois principalmente porque morrín no 1980. E podería dicirnos a que se debeu a súa fama? Bueno, eu fun político, pero non como os de agora. E bueno, tamén escribín algunha obra en galego. Recomendo vos a lectura de Non agardei por ninguén. A min valeume pa moito. E non eran tempos de pandar, que non andábamos coas coñas. Bueno, comentáronme que vostede tivo unha importante participación nas feiras da bandeira. Cónteme, que foi o que fixo? Pois eu son de Mandoas e os días de feira subía ao pobo, non tiña nada mellor que facer e botáballe un conto destos por ali, destos populares, estos vellos. E no ámbito político, en que estivo metido? A ver, eu na casa moito non facía, entón miña nai díxome ou espabilas ou espabilas. E bueno, metínme nos mitins do Partido Galeguista alá pola zona de Lalín. A verdade é que moito pois non me movín. E tamén andiven nas mocedades galegas e pensei que era unha romaría, pero non. Bueno, como todos sabemos, a situación nestes tempos era bastante complicada. Foi vostede algunha vez detido polas súas ideas políticas? Bueno, no verán de 1936, cando eu era novo, estaba saindo da taberna do músico nunha tarde tranquila de agosto. E nada, estaban ali fora plantados os lechugos, e directo pa Silleda, que non tiña moito, pero prisión sei. Eran tempos difíciles e moitos escritores tiveron que exiliarse. Foi vostede un deles? Pois, verá, como a miña ideoloxía non casaba moito coas autoridades, decidín marchar pa Bos Aires e poñerme a traballar facendo que aquí non me deixaban. Tamén participei na Irmandade Galega e fixen diferentes conferencias por Argentina e Uruguai. Aínda me movín de carallo. E dígame, Ramón, foi vostede un dos afortunados en conseguir voltar á súa terra? Bueno, como diría a miña nai, as cabras sempre tiran ao monte. Por iso volvín neste caso a Madrid en 1966. Daquela xa non era tan novo. E traballei de mestre, que bueno, algo aínda ganaba. Bueno, e ata aquí a entrevista de hoxe. Moitas grazas, Ramón, por dedicarnos un cachiño do teu tempo. Moitas grazas a vos por invitarme, que facía tempo que nadie me chamaba. Moitas grazas a ti tamén, Fausta, por ser tan atenta.